Historias bonitas as que contar no Ribeiro. Historias como as que escutábamos de Ramón do Casar Bodega, que non é que teña moita historia, pero ese soño nacía no 55, a pesar de que a adega actualmente é do ano 2013. Pero se falamos de historia viva do Ribeiro, de unha adega con caché, con anos, con ese pozo, falamos de Adegas Villanueva. Temos aquí a xeración máis recente, a Rubén Santeiro Villanueva, que ven representando unha adega que é un orgullo familiar, verdade? Sí, bueno, Bodegar Villanueva é un proxecto que nace no 61, no Ribeiro, e agora, pues, bueno, a terceira generación que nos está levando, e esperemos que durante moito tempo. 65 anos é a idade de xubilación, pero non vos xubilades, porque temos unha nova xeración, verdade, Rubén? Sí, agora ven xa unha cuarta xeración que, bueno, pouco a pouco vais integrando dentro do proxecto, e, bueno, a idea é darlle continuidade ao que empezou, neste caso, o abuelo, pois, bueno, seguir dándolle continuidade. O máis importante, coller o cariño da evolución, verdade? Das raíces de, bueno, do que se fixo toda a vida. Temos aquí diante dúas botellas. Explícanos un pouquiño o que temos aquí, que podemos observar, que podemos catar na Feira do Viño do Ribeiro deste ano. Bueno, o que temos aquí é Carlos Villanueva, que é un homenaje neste caso á segunda xeración. Bueno, habría dous viños que os que temos aquí expostos, un deles é Carlos Villanueva, que, digamos, é o buque insignia representativo daqui da bodega de Castrelo de Miño. É unha base treixadura con un pouquiño de albariño. E despois o irmão maior, digamos, Carlos Villanueva edición especial, que nace, pois, bueno, como conmemoración dos 50 aniversario e que se lle deu continuidade e, bueno, a día de hoxe, pois, seguimoslo elaborando. Vos, como adega de Castelo de Miño, sabemos que este días atrás as treboadas, as tormentas apareceron repentinamente en algún punto do concello. A vos personalmente afectouvos o que ven sendo a pedrada que caeu Macendo, ou as vosas viñas están noutra localización? A ver, nos as viñas, digamos, dos viticultores cos que traballamos son xente que leva con nos traballando, pues, toda a vida, e sí que é certo que a maior parte localizanse na zona de Castrelo de Miño. Hai algunhas que están localizadas en Macendo que sí que lles afectou, pero, bueno, digamos que é un porcentaxe moi limitado. E xa por último, o futuro, como é o futuro da Feira do Viño con esta nova carpa xigante, esta nova distribución dos postos que temos aí, que podemos visualizar? Pois, bueno, a verdade é que eu creo que a opinión xeral é que a carpa e a disposición nova pois foi un acerto, porque, bueno, un día como hoxe, que creo que a chuvia non sei se nos respetará, pois, bueno, vamos a ver se lle damos uso á nova carpa e nada, e o Ribeiro pois continúe funcionando. Rubén Santeiro Villanueva, terceira xeración, van camiños a da cuarta xeración dunha adega que é pura historia do Ribeiro, Adegas Villanueva. Seguimos en Tibu, na onda Si Radio Ourense, a porta de Galicia.